O Salón de Plenos do Concello foi o lugar escollido para a celebración da Xunta Local de Seguridade. A reunión estivo presidida, ademais de polo alcalde Manuel Ruiz, pola subdelegada do Goberno na Coruña, María Rivas. Na sesión analizáronse os datos de delincuencia rexistrados no municipio no que vai de ano, observándose uns índices de seguridade que se manteñen en cifras semellantes ás do ano anterior. Os datos correspondentes a 2020 veñen determinados pola situación sanitaria e o período de confinamento e restriccións, polo que se tomou como ano de referencia ao anterior. Non obstante, houve un lixeiro aumento das infraccións penais, pero en gran parte foi debido ao notable incremento de delitos informáticos e cibernéticos, que experimentaron unha subida do 47%, dentro da liña existente en todo o territorio español. Na xuntanza acordouse igualmente incidir na vixilancia e control de algunhas zonas da cidade, a pesar de ser conscientes de que situación como as que se están a dar na urbanización das Avesadas, no edificio ocupado, foco de continuos problemas, pasan pola vía xudicial. Ademais, tanto Policía Nacional como a Policía Local e Policía Autonómica intensificarán as súas accións contra o consumo de alcohol na vía pública ou a venda de alcohol a menores. A Xunta Local de Seguridade serviu tamén para poñer ao día os datos relativos á prevención e loita contra a violencia de xénero na localidade e dos cambios normativos. Así acordouse impulsar as diferentes mesas de coordinación, como paso previo á posible incorporación do Concello ao sistema Bioxen de seguimento das vítimas. Tanto a subdelegada do Goberno como o alcalde resaltaron a boa coordinación existente entre a Policía Nacional e a Policía Local, pero coincidiron en avanzar neste proceso.